A medio camiño entre o realismo cru dos irmáns Dardenne e un puxe didáctico do cine de Ken Loach, Matria disecciona o día a día de Ramona, unha muller de 42 anos atrapada entre a falta de oportunidades laborais, a lousa imposta por unha sociedade patriarcal e unha vida en comunidade nunha aldea galega na que non parece existir o anonimato. Aínda que o maior mérito do cineasta Álvaro Gago Díaz consiste en facer palpable unha cuestión que trascende o drama social e que ten a ver co ardente temperamento de Ramona, quen antepón a súa dignidade persoal a todo o demais, mesmo cando a súa senda vital aparece colmada de contradicións. Para compoñer este trepidante retrato feminino, Gago Díaz conta como baza principal co labor da intérprete viguesa María Vázquez, que deslumbra nos seus múltiples rexistros, manexando o seu chorro de voz ao Ana Magnani, fiando sorrisos e ollares cheos de angustia co virtuosismo de Juliette Binoche, ou enchendo os contados tempos mortos do film con silentes e emotivos ouveos de liberdade, un verdadeiro festín actoral. Isto é o que dicía Manu Yáñez na crítica de Matria, premio ao mellor debut no Festival de Málaga. Esta crítica escrita para a revista, para a web Fotogramas, o 23 de marzo do pasado xa, 2023. Ola, son Germán Estévez, o germano a portuguesa. Sede benvidos e benvidas a un novo programa de Galiportus, ese voso programa de Radio Ariz 107.2, unha vez máis, ese voso podcast nas redes, ese voso podcast favorito que une Galicia a Portugal, voz a voz. Hoxe falamos de cinema en galego, de drama social confeccionado a ritmo de thriller, como tamén dicía esta crítica que vos acabamos de introducir, e falamos de Matria. Facémolo cos seus protagonistas. E con quen xa estamos, despois dos arranxos técnicos, aquí celebrando o novo ano con Álvaro Gago e María Vázquez. Un millón de gracias, millorcísimos de grazas. Obrigado aos dous. Hola, hola. Hola, gracias a vos. Hola, que tal? Obrigado a vos. Un placer falar con dúas persoas con moitísima traxectoria, moitísimo pasado, moito presente e moito futuro na cuestión do audiovisual, na cuestión do cinema en galego, na cuestión do cinema reivindicativo. Estamos falando de Matria e estamos falando dunha película que xa conta con dúas nominacións para os próximos premios Goya. Agora falamos un pouco de todo, pero para que nos estea escoitando, gústame, pois unhas pequenas palabras. Xa sei que é difícil de autodefinirse, pero, por exemplo, María, quen é María Vázquez para quen non a coñeza? Bueno, pois unha actriz galega que, como Ramona, loita día a día por facerse un oco nesta profesión e estes últimos anos parece que non foi mal, así que estou moi contenta. Moi ben. Viguesa, non, María? Bueno, nacín en Vigo, teño parte de Vigo, pero teño parte da miña familia é de Carballedo, vivo en Chantada, vivín en Santiago. Son galega por todas partes. Non me podería situar nun sitio concreto porque teño moito cariño a moitos sitios que me acolleron de Galicia. Moi ben. E Álvaro Gago, que ven sendo este director tan de moda? Álvaro, contanos, quen é Álvaro Gago? Pois o mesmo que María, pero na parte de dirección, un traballador do cinema que intenta sacar adiante os seus proxectos, que non son máis que prolongacións de supoño que desexos e intereses que non se poden comunicar de outra maneira, ou que atopan no cinema un vehículo adaptado para comunicalos.
Eu tamén son de Vigo, nacín en Vigo, pero tamén considero-me galego en xeral. A miña familia paterna ven das Rías Baixas, máis concretamente de Vilanova de Arousa, que é onde rodamos parte da película. A miña familia materna ven das Rías Altas, máis que das Rías Altas, da Mariña Lucense, de San Cibrao, e vivo en Compostela, que é un lugar que nos acolleu despois de moitos anos fora, tanto a min como a miña familia, moi ben. Entón, galego. Galegos do mundo. Eso, que casi hai máis fora que dentro. Leos un pouquiño, van unhas pequenas referencias. Efectivamente, María comenta que é un pouco galega de moitos sitios. Efectivamente, pois ten esa impronta, ten esa traxectoria tamén ligada á provincia de Lugo. María Vázquez, que xa participou naquela serie mítica Al salir de clase, fixo cinema, Silencio roto, O ano da carracha. Gústame moito esta adaptación de El año de la garrapata, non? O ano da carracha, A praia dos afogados, Quen a ferro mata, tamén últimamente fixo curtas, fixo televisión con Hospital Central, con Fariña, Hospital Real, Padre Casares, fixo teatro, e tamén tes varios mestres Mateos a mellor actriz, María, no 9, no 10, no 19 e no 20, justamente por esta Quen a ferro mata. Sí, bueno, isto é cariño dos compañeiros e das compañeiras do audiovisual galego, porque eu sempre digo que os premios están ben para festexar, pero que realmente non significa nada, non? Que moitas veces faz traballos estupendos e non son premiados, e outros que bueno, que igual non están tan ben, pois sí, nunca se sabe. Entón hai que disfrutalos cando chegan, pero hai que telos na súa medida xusta, non? Como gozalos, pero non creerse ninguén, nin máis, nin nada por ter eses premios. Desde logo. Pero sí que os agradezo tamén, non? Os compañeros e compañeras que me votaron e que mos deron, por suposto. Álvaro, licenciado en Comunicación Audiovisual, parece que marchaches a Londres, ali continuaches un pouquiño na túa carreira, pois polo audiovisual, a cuestión do cine, premio en 2018 Cinema Sundance, varias curtas, e xa conectamos en 2017 cunha curta que precisamente tamén se chamaba Matria. Que diferencia hai, agora vamos ca peli, entre a curta e o filme? Vais alá de cuestións técnicas, Álvaro. Bueno, o propio formato, non? A duración fixo que na película pois puidésemos profundizar un pouco máis en relacións que na curta pois se intuían, non? Como a relación da nai coa filla, que na película, aínda que cando comecei a escribila non era a columna vertebral, rematou sendo así. Tamén unha relación que se intuía na curta, a relación coa súa parella, a relación do personaxe principal de Ramona coa súa parella, na película desenvolvemos. Penso que tamén a personaxe principal mudou, partiu da mesma esencia, pero mudou un pouco. Ten quizáis algunha cor máis na película, abrangue máis tonalidades, eso en parte grazas a ese sentido do humor que na curta non incluímos, e que sí que está moi presente na película, en parte a un traballo importante que se fixo na construcción dunha persoa humana e polo tanto defectuosa de Ramona, que fai que viaxe nun espectro emocional caracterial amplo, non? Entón, pero bueno, eso, ambas parten dunha esencia similar, que está ao mesmo tempo enraizada digamos, no berce de todo isto, que é Francisca Iglesias, unha persoa real, e despois tamén moito no territorio, non? Falaba María da cuestión dos premios, e que, bueno, moitas veces son cuestións simbólicas.
Entendemos que, bueno, se hai algo nos Goya, igual xa non é tan simbólico, ou non. Estreastes en Berlín, fostes a Málaga. Por que hai que ver Matria, sí ou sí, máis alá dos premios, Álvaro? Eso sí que é complicado. A min costame moito isto porque pois non a posición no que teño que adular a miña propia creación. Isto non é algo que no que me sinta moi cómodo, non? Terán que ser outras persoas. Pois digo eu. Di tú, María, di tú. Porque eu, como non son a creadora, e podo dicilo, porque eu creo que é unha película que é moi difícil de ver hoxe en día, que reflicte as mulleres obreiras, que iso non pasa, por desgraza, mulleres reais, que tampouco pasa tanto, que sempre nos queren idealizar as mulleres, e porque eu creo que tamén democratiza o cine, porque últimamente parece que se fai moito audiovisual de privilexiados para privilexiados, e eu creo que é importante que todo o mundo se sinta reflectido nas historias que contamos. Algo xa comentaba Álvaro, María, sobre a figura de Ramona. Quen é Ramona? Non pretendo tamén que adules a túa interpretación, pero quen é Ramona? Non, Ramona está baseado nun personaxe que tamén acurta, non? De Francis, que é a cuidadora do avó de Álvaro, pero despois na película trascende un pouco a ese personaxe real tamén. E Ramona é unha de tantas e tantas mulleres que loitan día a día por dignificar a súa vida, dignificar o seu traballo, e por sair adiante, porque non é fácil sair adiante hoxe en día cando és muller e non tes cartos, moito menos. E, bueno, é unha loitadora con moitísimos, como dicía antes Álvaro, como é unha persoa humana, moitísimos defectos tamén, e iso é algo que me gusta moito da película, porque non é unha heroína, senón que ten moitísimas aristas e moitísimos defectos, como todo o mundo. Como nace a idea un pouco do filme, Álvaro, e como vai a rodaxe? Supoño que igual vos tocou algo de COVID por medio, e post-COVID, supoño que ven da época dese ano 2021 complicadiños, non? Sí, tivemos que implantar medidas contra o COVID. Tiñamos unha enfermeira todos os días en set que nos facía test. Tivemos un caso, pero foi un caso illado, de COVID, e despois unha alarma aí coa directora de fotografía un dos días que tivo que ir a facer deu positivo nunha das probas e fixo un contratest, penso que foi a Santiago, pero máis aló deso, bueno, tamén sí, estábamos divididos a hora de comer, non? As medidas foron bastante heavy, porque se de repente pois hai xa un par de xefes ou xefas de equipo que se poñen maliños e temos que cancelar xornada de rodaxe, pois aí cancelas, bueno, perdes moitos cartos, non? Fundamentalmente. Entón, non sei, máis alo diso, en todo caso, recordo como unha rodaxe bastante disfrutona, como teñen que ser as rodaxes, onde todos e todas vivíamos nun estado alterado emocional, que tamén como ten que ser, non? E supoño que tamén son eses estados alterados onde tes a enerxía, nas rodaxes tes a enerxía aí a tope, estás hiperconectado, super concentrado, os que te levan un pouco en volandas a facer ese gasto de enerxía durante 5 semanas, estar vivindo, no noso caso, no mundo de Matria, as 24 horas do día, non? Porque, bueno, son xornadas nas que traballas moito, regresas a casa, pero non desconectas da película, soñas co rodaxes e coa película. É maravilloso. Canta xente hai detrás da produción? Canta xente houbo detrás no equipo de Matria? E tamén,
saiu o que querías ou houbo que cambiar moitas veces o plan principal? O plan é difícil, era difícil cambialo, facer grandes cambios no noso caso, porque íbamos bastante axustadiños, tiñamos 5 semanas de rodaxe, iso implica eso, que vas bastante axustado para facer unha película do estilo, pero algunhas modificacións sí que introducimos as que fomos vendo que nos pedía a propia rodaxe, que podíamos facelas. Sí, por suposto que se fai, idealiza sempre todo, en este caso pois escoita a película antes de facela, pero ten que despois, penso que como que rendirse un pouco o feito de que a realidade sempre che devolve algo novo, e en todos os procesos de creación é imposible axustarse a eso que ti plantexas no momento pois no que escribes ou no momento no que rodas, e penso que tamén está ben, non? Porque pois eu no momento que escribín determinada escena, cando vou a rodala xa o meu estado emocional propio incluso dese día pois é diferente, entón está ben que respondamos un pouco a como nos sentimos mentras estamos creando e non nos axustemos exclusivamente ao esqueleto construído previamente, non? Penso que ten que ser todo sempre moi dinámico, moi vivo, estar en constante cambio e dende a producción que se entenda que sí, que isto do cinema é un ser vivo en constante mutación, non? Sí. Non sei cantas persoas éramos, non sei, a verdad, pero basta ver os créditos da película para ter unha idea, para entender que sí, non sei darche un número, pero xente que traballou na película para facer desta película unha realidade, centos. Sí, é que a min faime moita gracia, non? Como cidadán da pé, a parte de cuestións radiofónicas e demais, pois cando falas de cine, e mesmo con cine modesto, entre aspas, pois, como con moitas cousas na vida, cando non sabes nun campo concreto, teorizas e moitas veces especulas e non tes ni idea do traballo da xente que hai detrás. Entón é sempre algo que me fai moita curiosidade. Sí, María, volvo con... Dime. Sí. No, que falas dunha cuestión que é importante, porque eu penso que dar a coñecer esa parte do noso traballo é fundamental, desligalo un pouco do que pensa a xente que facemos, que quizáis, nalgúns casos, pois pasear alfombras rojas máis que outra cousa, para un pouco botar por terra estes discursos que están tan afastados da nosa profesión, como o discurso que dos subvencionados, non? E todo isto. Penso que é importante falar desto do traballo que hai detrás, sí. E dalo coñecer. A min pareceme que sí. María, digo que volto contigo, tú que levas tantos anos metida nesta historia, nestes proxectos, neste tipo de proxectos, que muda Ramona en ti e que lle mudas ti a Ramona? Estamos un pouco filosóficos. Eu a Ramona non o sei. Pero Ramona nin moito, o sea, esta película para min, eu sempre o digo, que foi a viaxe personal moito máis grande que despois todo o percorrido que tivo tamén de éxito a película, que me alegra moitísimo, pero realmente para min o premio foi facer esta película, coñecer máis en profundidade a Álvaro, a todas as mulleres que me deu a oportunidade de coñecer, o mundo que me abriu, porque moitas veces tamén unha prexudga as cousas, non? Cando non coñece, como todo, aínda que dende fora sepa moi ben o que sufren moitas mulleres no día a día, pero coñecelo de primeira man, ver que é tan difícil sair ás veces de certas situacións porque é estructural, que un parece que o entende, pero realmente ata que o vive non o entende de todo. De feito, moita xente, incluso cando ve esta peli, me di, pero co carácter que ten Ramona, por que non marcha antes? Entón eu aprendín tantas cousas, e despois fixemos tanta familia, foi tan bonito o proceso, está sendo tan bonito,
hai algo que aprendín con Álvaro que para ele era moi importante, precisamente iso, que todo o persoal e toda a experiencia vital fora máis importante que a película, e que non arrasásemos co entorno, e que a xente tivera experiencias, que recordara esta experiencia toda a vida de facer esta película, que xa só quero traballar así que moitas grazas, Álvaro. As críticas, bueno, hai críticas como en todo, positivas e negativas, hai moito máis positivas que negativas, pero hai unha que me fixo gracia lendo un pouquiño, di que o director que está enamorado da súa personaxe, é dicir, que como que hai un abuso de centrarse todo alrededor da protagonista. Que decides cando escoitades isto? Bueno, eu enamorado da personaxe sí que estou ata as trancas, sí. Bueno, en parte porque é unha personaxe que fai que tamén poña as cousas en perspectiva, como fai a Francisca Real, ¿no? E lle dé as cousas a importancia que realmente teñen. E iso mantenme moi pejadiño a terra. Gústame moito. Despois que abuso, bueno, non sei, cada un, a ver, a proposta é esta. Obviamente poderíase facer outra película onde lle das cabida a outros puntos de vista e de repente pois sigues a filla e sigues tamén o marido e construes algo un pouco máis poliédrico. Hai miles de opcións, non? Pero penso que esta é a aposta nosa e ao mellor a esa persoa pois non sei, estaba buscando algo diferente ou resultoulle un pouco agobiante, que tamén está ben. Incómoda, non? Parece ben. Non é unha película cómoda ás veces. Eu tamén entendo que ver un personaxe todo o tempo nesa situación precaria pode incomodar, pero é que pasa moito, non? Entón é a decisión do autor de contalo dende aí cerca e que a xente sinta ese agobio, esa agonía de estar buscando a vida todo o tempo sen poder parar ningún segundo. Dicían buscando tamén ese intento de esa comprensión da que falabas ti antes, María. Sí, claro. Sí, importantísimo de realmente chegar a coñecer a Ramona e chegar a ser capaz de pensar en eses porqués, ¿no? Por qué con este carácter non se vai? Bueno, é que hai tanto detrás, ¿no? Tanto que eu tiña a convicción ou o desexo de que estando con ela durante toda a película, pues chegases tamén a ser capaz de buscar esas respostas, entendela, ¿no? Dicían no diario El Mundo que a película é como un golpe, María, como un incendio. Sí, claro, totalmente. É que eu creo que a película, se entras con esta Ramona, vas respirando con ela, ou máis ben vas tendo ese afogamento con ela, pois claro, é unha explosión todo o que che provoca, non? Ata que consigue ela tamén respirar. Non sei, a min é que eu tamén estou namorada de Ramona, da película. Non podo ser obxectiva, pero eu sí que estou moi orgullosa de algo que penso que é moi difícil, porque ao final no mundo a desigualdade máis grande que hai é a desigualdade de clase. Entón, unha película como esta chegue a onde está chegando, para min é moi difícil e un orgullo, porque é moi incómodo mostrar isto, é moito máis do que pensamos, porque ao final estamos afeitos a que na tele nos mostren cousiñas con lazo, empaquetadas, e que se eres pobre algo che vai pasar que te faz rico de repente, ou que se eres pobre o mereces. Entón de repente que chegue algo así tan real, pois incluso a moita xente a premios, é un orgullo, é moi difícil, así que poño un valor isto, e creo que a xente tamén se decate que non é fácil chegar a onde estamos. Cales son as expectativas de cara aos premios Goya desas dúas nominacións, e en que cambia un Goya a carreira dun director ou dunha actriz?
Eu non o sei, porque estive nomeado 2 veces e nunca mo deron. Eu igual. Un que cambiaría? Vámoslo poñer en condicional. No, nada. A min, nada. Absolutamente nada. Eu concordo moito co discurso que fixo este Urrésola nos Forqué, que temos que atopar unha maneira de seguir pondo en valor e celebrar os logros da nosa industria e a riqueza cinematográfica da nosa industria, todo, pero sen poñernos nestes contextos competitivos, ¿no? Penso que sí, que somos suficientemente creativos e creativas como para imaginar outras alternativas, ¿no? Non sei, porque ao final incluso hai, dá má sensación que condicionan moito o propio proceso creativo, e que hai incluso propostas que nacen moi orientadas xa a festivais e a premios. chegar a festivais, a premios, moi orientadas. A xente, por suposto, ve o que se premia, ve o que entra nos festivais e tal, entón, bueno, pois adapta un pouco tamén as súas propostas a iso, co cal ese tipo de creacións nacen corrompidas, ¿no? E despois tamén que os premios poñenche fanche sentir cousas que seguramente pois non te gustaría sentir. Non sei, no meu caso, en todo caso, as opcións son mínimas, por non decir cero, co que vou a ir super relaxado a gala. No caso de gústame, eu disfruto máis regalando que me fagan regalos, ¿no? Entón, estou super entusiasmado con María, que o Gallá, que bueno, que ten María sí que ten opcións reais. Está difícil, pero bueno, algunha opción sí que ten o Gallá. Pero non vai cambiar nada. Non. Eu iba a dicir que tamén a realidade é que ás veces queremos facer como unha industria como se fóramos Estados Unidos e nada temos que ver coa industria americana en España. Entón, realmente, eu creo que sí que habería que buscar outra maneira de estar máis unidos, de que non nos perxudiquemos con este tipo tampouco de premios, senón que sexa así, celebrar e que ao final eu creo que todos os compañeros e compañeras que están merecen estar aí, que o éxito de un é o éxito de toda a profesión, creo de verdade. Entón, competir é un pouco absurdo e sobre todo que en España non hai industria como para pensar e que me dan un Goya e non vou parar de traballar, non ten tanta repercusión. É algo máis cariñoso, non? Entón, para min, o que é chulo é poder estar aí con Álvaro e fechar este círculo da peli que xa vai acabando, pois con el festexando, non? Non pase o que pase, imos estar aí de festa. Entón, é maravilloso. Sabedes que este é un programa de radio, un podcast galaico portugués, estamos moi orgullosos de producións así en galego. Contádeme un pouco canto de mérito ten o momento actual do cinema deste tipo de producións en galego. Veme a cabeza, bueno, o que arde, as bestas, o corno. Estamos nun bo momento para as producións en linguas cooficiais ou hai vida máis alá do castelán? Sí, dalle, María. Non. Eu penso que se están se están dando pasos que aínda queda aínda queda recorrido, ¿no? O que máis evidencia estos pasos é o feito de que de repente saia Matria, saia en 65 salas en versión original en todo o estado e se convirta na película cunha saída en versión original máis grande da historia. Despois veña meses despois o Corno e bata ese rexistro e sai en 80 e pico. Bueno, aí se percibe unha certa apertura, unha certa evolución.
que é algo que espero que siga sucedendo, algo máis natural do mundo, o antinatural non no noso estado tan rico, plurilingüístico, pluricultural, ter que subordinar todo o castelán, e que xente tamén de Extremadura, de Andalucía, de todas as comunidades castelán parlantes non se poidan expor dentro do visual a riqueza do noso país, non? Eu sempre lle digo a toda a xente de fora que o galego é seu tamén, e que teñen que coidar del, como tamén teñen que facer co vasco, co catalán e co castelán, con todas as linguas. Penso que en todo caso, bueno, gran parte do que está sucedendo co cinema galego ten que ver cunha aposta que ven dende o ano 2008, máis ou menos, co bipartito, unha aposta polos creadores e polas creadoras, non? Pero que a día de hoxe aínda ten moito de épica por parte do cineasta, moito de voluntarismo, porque, bueno, pois os orzamentos tamén son os que son, non? Sí. Sí, María. Non sei. María, que che parece Sí. todo isto? Non, que ten razón, que a ver, que realmente está en bo estado porque os profesionais somos vos, o sea, quero dicir que está claro que se ven vendo dende hai anos que hai canteira, que os resultados, non, que hai xente moi boa en Galicia, pero eu creo que como chegan a sitios pois festivais e como chegan a Oporto porque se fan boas historias, parece que está todo feito, pero é verdade que polo esforzo aínda hai moita precariedade no sector en Galicia, e hai que dignificar a nosa profesión tamén, e hai que conseguir, xa que temos bons resultados, pois que se apoie dende as institucións máis, que se valore culturalmente o que temos, non? Porque eu creo que se valora, agora empezase a valorar dentro, pero que se valora máis fora que dentro. Entón temos que quitarnos esa losa tan galega tamén de non valorar o noso ata que xa o valoran fora, non? Xa. Como coidalo, sobre todo para que non a xente que ven non teña que marchar, que poida quedar, porque haxa unha industria que permita que traballemos dende Galicia e en galego. E nada, quedame un par de preguntiñas, que sei que o voso tempo é limitado. Espero que non me falle a videochamada, que estamos disfrutando moito, porque, bueno, Zoom xa me está protestando un pouquiño, se non continuamos agora por outro medio. Digo, espero que non se me corta a pregunta. Gustaríame tamén comentarvos si Galicia como escenario dá máis que sempre, ou está un pouco encasillado, non sei como vedes, nesta cuestión da novela negra, do thriller, do drama social. Isto é porque Galicia é o seu estilo dominante ou porque encasillamos aí un pouco? María, Álvaro, María. Eu creo que isto está cambiando, eu creo que agora tamén se demostra que hai moitas Galicias e que ven moita xente facendo un montón de xéneros, non? É verdade que igual tamén hai unha cousa máis negra polo clima e porque, pero que creo que iso está mudando bastante. Eu vexo que cada vez se fan cousas máis diversas, e iso dame moita alegría tamén. Álvaro? Bueno, pois eu o que percibo, bueno, por un lado que a xente nova vai a traer tamén esa Galiza diversa a pantalla, e despois que hai un hastío por parte da xente que xa non quere ver outra historia de lanchas conducindo 200 km por hora, sabes? Que, bueno, basta ir a Illa de Arousa a falar coa xente para
sabes, para percibir que no, que xa están cansadas desta historia e con razón, porque eso sí que está super explotado, ¿no? E que quizáis tamén había que darlle a volta ao asunto e a mellor por o punto de vista, pois, noutras das persoas que se ven a mellor afectadas, non, por isto. Gustaríame ver unha historia pois dunha muller que ten que lidiar con ese contexto do que, non, do que se fala, ese contexto de droga e movimento de droga e como afecta, non? Bueno, houve, por suposto, moitas xeracións que se viron afectadas aquí en Galiza por isto, non? Entón, sí, eu teño moita fe na xente nova, porque, bueno, pues estou en contacto con eles, leo os proxectos e vexo que van por outras vías, non? Entón, espero que eso despois se materialice e para que eso sexa así temos que dende as institucións e dende os orzamentos situarnos á altura do que está acontecendo co cinema galego dentro e fora das nosas fronteiras. Nada, quedame un par de preguntas en canto á relación tan particular que temos, o obxectivo deste programa, non? Unir lazos voz a voz entre Galicia e Portugal. Como está aí o escenario? Hai marxe para facer máis cousas? Tendes feito algo? Tendes algún proxecto na cabeza? É un mundo moi cercano pero que está moi lonxe á vez? Como vedes? A nivel profesional, non falo de ir comer o bacallau. Sí. Eu vexo que é unha fronteira irreal, que vexo que son un pobo irmán, que son xente que vive nun contexto, bueno, tan cercana, ¿no? No meu caso particular, sí que é certo que profesionalmente pois non chegou esa oportunidade, aínda que bueno, o meu primeiro titor, por exemplo, o primeiro titor que tiven da primeira curta que fixen aquí en Galiza, Curricán, foi un cineasta portugués, foi Joao Salavisa, e despois o editor de feito de Matria, tamén da curta anterior, 16 de decembro, é un editor brasileiro, non é portugués, pero é o portugués na sala de montaxe, porque eu chapurreo, eu intento falar, pois aparecía moito, non? Síntome extremadamente próximo tamén a propia creación. Aínda outro día vi unha película portuguesa maravillosa, penso que se titulaba O movimento das cousas, dunha cineasta portuguesa que fixo tan só unha película. Agora se me escapa o nome, pero vamos, o cine portugués, pois con que si, o propio Salaviza, o propio Oliveira, Teles, João Pedro Rodríguez, Costa, Reis, non sei, ten moita influencia, vexo moito, sí. María, sinto moi próximo. Como ves ti a relación? O ano pasado fixen unha película con Ángeles Huerta, que era O corpo aberto, que era na fronteira entre Galicia e Portugal, era unha coproducción, foi maravilloso, pero a verdade é que non se fan tantas como deberían, non? Porque realmente que estamos pegados, e eu creo que ese outro melón por abrir outro día moi longo de que as institucións e tamén como non irmanar moito máis os dous países, non? E que fagamos moitas máis cousas en conxunto de todo tipo, pero culturalmente non o sei, o que ao final estamos tan cerca, pero tan lonxe para moitas cousas que me dá moita pena, non? Moita pena, porque creo que poderíamos ir de man en moitísimas cousas. Agora en 2024 cúmprense 50 anos da Revolución dos Cravos. Entón, non sei se por aí encaixaría algunha cousiña, non sei que vos parece.
Home, por encaixar, encaixa todo. Agora hai O que tema é facelo. traballalo, non? O tema é traballalo. Exacto. Sí. Que novos proxectos tendes na cabeza? Decídeme 2, 3 proxectiños para 2024 hasta onde podedes contar, María. 2, 3, carai, apuntas alto. Sí, nada de un, mínimo varios. Que queres? Que che apetece cambiar? Que che apetece facer? Que tes na cabeza para este ano? Sí, María. Pois eu empezo agora unha serie, teño por estrenar un par de películas, bueno, hai cousas aí que tamén tamén estou moito como intentar conciliar, obviamente que non é fácil a vida familiar coa laboral, Xa. e ver que tipo de, non só de actriz quero ser, senón de persoa quero ser tamén. Entón, estou aí tamén intentando facer un encaixe do que sí, do que non, tranquilamente. Hai cousas, estou contenta, pero tamén quero disfrutar da vida e non perder a familia e non perder o norte, ter os pés na terra e bueno, observando un pouco tamén, que despois de facer algo tan intenso tamén necesita un pouco ter calma e observación. E ti, Álvaro, hai algunha cousiña, algún proxecto aí pendente? Bueno, que María non o di, pero vai a estrear dentro de pouco unha peli con Celia Rico que se chama Los Pequeños Amores. E ten outros estreas por aí tamén que se lle acumulan. Eu teño moitas ganas de ver ese filme en especial. Eu un pouco, eu tamén como María, honestamente, moi centrado moito na crianza, que teño dous pequenos. Decía, a mí me gusta moito a NBA, decía fai pouco un xogador serbio, Jokic, decía que lle gustaría que os seus fillos lle recordasen como pai e non como xogador de baloncesto, non? A min igual, gustaríame que estesen orgullosos de min por como fago como pai, non? Entón, moi centrado aí, e por outro lado desenvolvendo un filme que vou a rodar na parte materna, na Mariña lucense, non sei cando, este ano obviamente non, pero seguramente, non sei, de repente apunto a 2027, non sei. Para que ves a xente que leva un proxecto. Xa. Porque sale a un par de anos, un ano e pico con isto, e aí no que lle queda. Sí, hai que loitalos moito. E teño unha curta tamén por aí pendente cunha familia de Cambados, que non son eles tampouco non son actores nin actrices, pero bueno, el participou nunhas escenas na película en Matria. Está por aí, o que pasa que eso, por agora, sobre todo con toda a promoción que estamos facendo tamén para Matria e tal, pois aínda non tiven tempo de darlle saída, pero tamén está por aí. Fantástico. Faríavos 1 millón de preguntas máis, pero sei que a vida ten uns tempos. Simplemente a última pincelada neste festival da adulación, si queredes decirme dúas palabras un do outro, que significou colaborar un co outro, que descubristes, que vos parece? Dúas palabras. Sí, por exemplo, Álvaro, que descubriches de María, que non sei, en que celebras o feito de ter traballado con ela? Moitas cousas, dúas palabras podo extenderme un poquinho máis. Veña, 4. Celebro moito a súa humildade, celebro moito a súa xenerosidade, celebro moito as súas ganas de vivir, e a súa empatía. E ti, María, de Álvaro? Ai, que me emociono,
Realmente que para min Álvaro é un ser maravilloso, increíble tamén, super xeneroso, que me deu o lugar dende o principio, que me deu moitísima confianza e de unha sensibilidade extraordinaria, non? Fora do común. Eu creo que poucas persoas teñen a sensibilidade que ten Álvaro con todo o mundo. Entón, bueno, foi un regalo, e ese é o gran regalo de Matria, non? Así que máis se pode pedir que coñecer a un ser tan increíble e boa persoa. Unha vez dixo un productor, creo que me dixo a mal, pero foi un piropazo, eu quero dicirlo, non? Que me dixo, María Vázquez, esa actriz que é mellor persoa que actriz. E el díxomo como un insulto, e para mí foi o maior piropo do mundo, e eu quero dicir o mesmo, non? Álvaro Gago, ese director que é moito mellor persoa que director, que xa é dicir porque é un pedazo de director. Pois nada, fantásticos momentos de radio, graciñas por esa sensibilidade, graciñas por eses matices que nos fixestes disfrutar aquí en Galiportus. Un placer tervos aquí, un luxo, como digo, graciñas polo voso tempo e o mellor para os vosos proxectos. Grazas, igualmente. Grazas a vos, obrigado. Un saúdo, obrigadísimo. Chao, chao. Moi ben, ata aquí esta conversa con Álvaro Gago e con María Vázquez, o director e a actriz principal da película Matria, que xa leva uns meses no cinema en galego, en versión original, cinema drama social que chega ao fondo da alma, unha película que está nominada aos Goya deste 2024 e co que esperemos que haxa boas novas en breve. Imos ir acabando, imos ir despedindo este novo programa aquí en Radio Ariz 107.2 do Galiportus, Galicia, Portugal, voz a voz, con Carlos nos mandos técnicos. Imos ir acabando, estamos, xa sabedes, nas redes sociais, en Facebook, en Instagram, temos canle de WhatsApp, en breve vamos a estar tamén en Instagram. Estamos, falaba de repetir en Instagram, estamos en Twitter e vamos a intentar estar en Instagram. Digo que podernos escoitar en Pod Galego, en iVoox e en Spotify, como non. É un luxo estar aquí, como digo, noutro novo episodio do Galiportus. Esperemos que vos gustase. Calquera cousa tamén nos podes decir por correo electrónico galiportuspodcast@gmail.com. Seguimos preparando novos contidos e novas cousiñas que conecten Galicia e Portugal. Hoxe despedímonos ca banda sonora deste filme tan interesante que vos lo recomendamos se aínda non o vistes, deste Matria. É unha película de SES, é unha película, sí, como ando. É unha canción, é unha música de SES que se chama Muller, dentro do álbum Rabia ao Silencio. Con Muller o deixamos. Graciñas, até a próxima, obrigado, chao, chao. Ai, muller, cantas noitiñas, te deitaches ca tristura, e o vento aínda che traía e as novas dos que marmoran. E o vento aínda che traía e as novas dos que marmoran. Bota carne no pote, María niña, bota carne no pote, María.
Mariana. Deixei vos entrambas soas, aunque con vos eu quedei. Paleira quedou a terra ti sementada bo fe. Valeira quedou a terra ti sementada bo fe. E o vento dicía pronto hei de volver pra tirar a fame, pra poder comer. E o vento dicía pronto hei de volver pra tirar a fame, pra poder comer, pra tirar a fame, pra poder comer. E o vento dicía pronto hei de volver pra tirar a fame, pra poder comer, pra tirar a fame, pra poder comer, pra tirar a fame, pra poder Bota carne no pote, María niña. Bota carne no pote, María.